tío. Algúnha vez finxiches unha lesión ou un calambre durante o sexo porque xa non podías máis? Buah. Tou? Finxir? Touriñar A ti non te puedo contar nada, me cago. No, da ventresca, tamén. Finxiches un calambre. Pero é para culpa non da ter- edad isto. A mí pasou porque queres ir de campeón, é como cando vas xogar ao fútbol cos amigos e tes 40 e ven un ca cadera jodida e todo eso. Pois queres seguir facendo cousas como cando eres novo, así de, bueno, de coller no colo. Sí. E suben os gemelos, me cago en Dios. Tuven que pousala na coqueta, non? Menos mal que a pousaches, podes deixar caer, sería Claro, peor. joder, pero se suben os gemelos é un dolor, cuidado. Había tempo que non escoitaba o de coqueta. Pois a mí pasoume unha vez tamén con un tipo que me dou un tirón na ingle. Pero a ver. Na ingle. Na ingle. Na Ingling. E como era a primeira vez que estaba con el, non quixen facer que tiña ese dolor. E seguín. Disimulache. Eva, de E verdade. se estaba, imagínate, nesta postura, pois Eso é por facer posturas raras. fixen un rollo así de... para estirar a perna para o outro lado, sabes? Pero non parei o tema, son unha campeona. Pero non disfrutas. Home, por favor. Nese momento non disfrutas. No, É nese mellor momento parar. Non É disfrutaches mellor aí, parar. non, tiñas que parar e dicirche, espera, estírame aquí un pouco a perna, logo seguimos. Si, estira maquis. Estírame aquí. Estírame aquí. Ou pídelo cambio. Tamén. Cambio.